en Ábrete Libro queremos ensinarles o cómic español máis vendido de todos os tempos. Seguro que se lles damos uns pequenos datos acerca desta obra, rápidamente saben de quen estamos falando. Por exemplo, son unha parella de amigos, un é calvo e outro ten un gran nariz. Ao longo de todas as súas historietas, viven todo tipo de riscos e perigos. Ademais, viaxan por todo o mundo vivindo grandes aventuras. Pero, sen dúbida, se hai un dato que os fai recoñecibles é que ambos son axentes secretos da CIA. Seguro que agora, despois de escoitar este último punto, sí que saben que estamos a falar de Mortadelo e Filemón, o cómic español máis vendido de todos os tempos e que fixo e fai a día de hoxe as delicias de grandes e pequenos. Mortadelo e Filemón é unha historia de cómic creada por Ibáñez o 20 de xaneiro de 1958. Nestas primeiras obras, o historietista, debuxante e guionista mostraba uns cómics cercanos al lector. O autor quiso bautizar a estes personaxes con nomes que evocasen alimentos. Mortadelo e Filemón sería entonces un eco de Mortadela e Filetón. Sen dúbida, estes protagonistas son unha parodia do Dr. Watson e Sherlock Holmes, ou do Gordo e o Fraco. Os dous axentes da tía sufriron ao longo da súa historia numerosos cambios que os fan estar nunha constante evolución. Mortadelo é a alma desta parella de axentes secretos. Este detective ten unha innata capacidade para disfrazarse e meterse en problemas. A pesar disto, a maioría das veces, é el quen termina ideando algunha estrategia disparatada para resolver os casos que lles encargan. Filemón, en cambio, é o cerebro deste disparatado dúo. Xefe e compañeiro de Mortadelo, remata sempre cargando coas culpas. A pesar disto, son dous amigos inseparables. Os dous personaxes van vestidos case sempre de maneira igual. Mortadelo leva levita negra e Filemón decántase por unha gravata de lazo negra, camisa branca, pantalóns vermellos e chaqueta da mesma cor. Mortadelo e Filemón están acompañados sempre de numerosos personaxes que fan deste cómic unha historia que non poden deixar de ler. O Súper, o xefe da tía, a secretaria deste, Ofelia, unha moza e particular traballadora que non deixa indiferente a ninguén. E por último, o científico da organización, o profesor Bacterio, un inventor arriscado e ocorrente que non fai máis que ter ideas orixinais que sempre terminan de maneira catastrófica. Sen dúbida, un grupo de personaxes que fan rir, emocionarse e, sobre todo, disfrutar. Como na maioría dos cómics, en Mortadelo e Filemón existen tamén moitas curiosidades. Tomen nota, aos dous axentes asignaselles sempre as misións máis perigosas, aínda que na maioría dos casos estas rematan sempre mal. Filemón monta en cólera con Mortadelo e persegueo con algún tipo de arma ou obxecto, mentras este último escapa disfrazado, normalmente de animal, insectos, reptiles, aves ou gatos. A tía ten entradas secretas nos lugares máis recónditos da Terra, como son un sinal de tráfico ou un cartel publicitario, aínda que só os dous axentes saben como entrar. Ademais, como a maioría de historias rematan en desastre, adoita verse aos dous axentes fuxindo polos lugares máis inhóspitos e remotos do planeta. Dende o debut deste cómic, venderonse máis de 150.000 exemplares e, ademais, traducironse a decenas de idiomas. Mortadelo e Filemón deron o salto dos cómics a pequena e a gran pantalla en numerosas ocasións.
De feito, o próximo ano poderán volver a disfrutar destes intrépidos personaxes na gran pantalla, aínda que, esta vez adaptados aos novos tempos, en 3D, pero sen perder a súa esencia persoal.